da túa ubicación preconstituída como obxectivamente no proceso de produción, poder facer transformacións de tipo social. Eu a este tipo de enfoque chamolle carno socialdemócrata, que non ten nada que ver con Marx. Este enfoque non ten nada que ver con Marx, de acordo? E o canon socialdemócrata non é a socialdemocracia formal, é algo que vai máis alá da socialdemocracia formal, hoxe impregna toda a teoría crítica. Toda a teoría crítica está suxeita a un canon socialdemócrata. E prácticamente todo, e non somente a nivel académico, é dicir, se faláramos a nivel político tamén poderíamos decir que un canon socialdemócrata hoxe está presente en prácticamente todas as organizacións da esquerda. De feito, non é casual que todas iren a socialdemocracia, o sea, tamén, desde o punto de vista na súa evolución política, porque hai un magma común, hai unha concepción común, que ten que ver con esta concepción das clases e con esta idea de escisión de política e económica, de obxecto e suxeto, que non ten nada que ver, por exemplo, coa teoría do fetichismo, Marx, por exemplo, a súa teoría do valor. Como decía antes, as clases son definidas obxectivamente, en termos económicos, cada un ocupa un lugar preconstituído e logo lotan, logo fan política. Hai dous momentos, un momento obxectivo e un momento subxectivo. Hai un momento determinado e un momento onde prima a vontade, digamos. Isto podemos ver tamén nas cuestións como na interpretación das revolucións burguesas, tamén hai este enfoque socialdemócrata. É dicir, a Revolución Francesa, por exemplo, é unha revolución que se entende en termos políticos, o sea, hai unha transformación económica e despois ven a burguesía e fai unha revolución política para liberar esas forzas económicas. De acordo? Claro, ahora ven en libros, por exemplo, como o de Gonzalo Pontón, sobre a cuestión desa burguesía e esa ilustración que non parecían tan liberadoras das forzas sociais que había no século XIX. Pero realmente hai esta cuestión da separación entre economía e política e algo inserto na teoría social. Bueno, o traballo ten dous eixos críticos en referencia a esta cuestión de partida teórica. Por un lado, facer unha crítica a esta idea de que en Marx había dous Marx, ou tres. Un Marx novo, un Marx que é autor do Capital, digamos que vamos chamar de Marx categorial, e un Marx tardío, que é un Marx empírico, digamos, un Marx que quedou fascinado co que pasaba en Rusia, cos fenómenos da loita campesiña, os campos populistas, e que deixou abandonado ali o Capital, deixou de escribir o Capital, deixou ali os borradores do libro segundo e do libro terceiro, e cando chegou a ele se enfadouse moitísimo porque veu ali os papéis sin terminar, porque a Marx lle deu por aprender ruso, por escribirse cos populistas rusos, por dedicarse aos problemas rusos. Esta é a visión un pouco de Xami, e é unha posición bastante instalada. Como que hai un terceiro Marx, que é o Marx tardío, que se opón ao Marx categorial, o Marx da teoría do valor, da teoría do fetichismo, o Marx do Capital, digamos que Marx deixou de escribir o Capital, porque cando deu o tema ruso, casi lle daba igual, que estaba totalmente equivocado no que estaba a facer. Esta é un pouco a visión que hai en Xavi, con respecto ao Marx tardío. Este, por un lado, ten que ver esta discusión, que ten elementos de reflexión importantes, de todas formas, Xavi é un autor moi interesante, porque plantea toda esta crítica ás concepcións socialdemócratas,
sobre o campesinado como clase residual, como clase que deriva moito das lecturas de Kautsky, por exemplo, sobre a cuestión agraria. A idea de que o campesinado é unha clase residual que está condenada a desaparecer e que é un instrumento subordinado ao servicio da visión histórica de outras clases sociais, esa burguesía ou o proletariado. Esta é un pouco a idea que combate Samuel na súa obra, tomando, reivindicando un Marx tardío frente a un Marx categorial. Que moitas veces, cando se toma ese Marx categorial, non é o Marx categorial, é a interpretación socialdemócrata de ese Marx. De acordo? O problema é que temos un canon socialdemócrata, unha canonización de Marx construída despois de Marx, sobre xente que tampouco entende moi ben, que tampouco é fácil de entender o que está escrito no Capital, e, bueno, moitas veces, cando se combate a Marx, se combate esa interpretación socialdemócrata. De acordo? E Salim fai eso e reivindica un Marx tardío, máis Marx empírico, un Marx fenomenolóxico, que estaría máis atento aos procesos sociais concretos, como o caso ruso. Eu vou a criticar esa visión, vou tamén recuperar o máis novo, porque creo que hai unha continuidade en Marx que va moito máis alá destas tres etapas. E despois hai tamén, para discutir isto tamén, o que está plantexado nesta exposición, unha leitura histórico-crítica da Revolución Rusa, do que pasou en Rusia, o tema do campesinado, que tamén recolle despois un poquinho a cuestión final, a cuestión do que está pasando nos países latinoamericanos asociados a este fenómeno do socialismo do século XX. O que está de fondo nesta discusión é a concepción dos suxeitos sociais como ontolóxicamente diferentes, tamén, porque aquí hai todo isto despois se vai cruzar con unha retórica de tipo culturalista, cando fracasan tamén os plantexamentos socialdemócratas máis clásicos, e cunha clara influencia de Heidegger, heideggeriana, sobre a diferencia ontolóxica. Hoxe en día isto está moi instalado na teoría crítica, a cuestión de que sigue sendo unha concepción ontolóxica respecto a determinados colectivos que, polo feito de ser diferentes, se lles dá unhas características emancipadoras que os fan potencialmente suxeitos de cambio. De acordo? Isto está moi instalado, por exemplo, na teoría da economía. Pero, en xeral, hoxe se vería que decir cal é a influencia principal na maioría da teoría crítica postmoderna ligada a distintos fenómenos, como pode ser o feminismo, o nacionalismo, e o indigenismo e todo este tipo de fusión. Hai unha clara raíz hegeliana en este tipo de plantexamentos. O cambio, a posibilidade de transformación está ligada ao feito de ser diferentes, ao feito de ser ontolóxicamente diferentes. Bueno, entón, vamos co primeiro punto. Eu falo aquí de Marx contra o progreso. Non quere dicir que Marx teña reflexións progresistas e que teña certas... Marx, pois, é unha persona que dixo cousas contradictorias na súa obra. Non é unha persona que tivera claro desde o principio que o que iba a decir. Vai facendo unha reflexión, incluso vai traballando sobre textos que vai cambiando, sobre manuscritos que vai transformando. Costalle moito chegar á teoría do fetichismo, por exemplo, que é unha teoría fundamental, e a teoría do valor, hasta que chega a teoría do valor, que manifesta no capítulo primeiro do Capital. Iso leva moito tempo, moitas, e está impregnado de contradicións, e
perfectamente asumible e admisible plantear que máis durante podo plantear cuestións reflexións de carácter progresista. Tamén era difícil non ser progresista naquela época, non? Pero claramente eu creo que se un ve a teoría do valor e a teoría do fetichismo, que están totalmente ligadas unha coa outra, non se pode dicir que Marx ha sido un autor progresista. O sea, non é posible decir que Marx é un autor progresista. Non é serio dicir isto, non? É claramente un torpedo contra toda a idea de progreso a teoría do fetichismo, porque nos está dicindo ademais que o mundo está reencantado, non? O sea, que o mundo da superstición, da religión, todo eso foi sustituído por outro tipo de encantos, non? Que teñen que ver co mundo da mercadoría, do valor, etc. Non? É dicir, non ten a visión weberiana, non? De mundo desencantado, como mundo moderno, non? O sea, non é un autor, o sea, claro que hai elementos, por exemplo, pode sacar no Manifesto Comunista elementos progresistas, pero o Manifesto Comunista está escrito en 1848, non? Ainda tiña que ver o fenómeno da Revolución Burguesa, non? Tiña que ver os anos 50, non? Onde fai unha reflexión tamén que vai levando por outros derroteiros, non? Bueno, pero non é unha... Eu creo que non se pode dicir que é un autor progresista, todo o contrario. Eu creo que hai que dicir que é un autor contra o progreso. Todo parte dunha... Todo este problema das clases sociais e do carácter ontolóxico, da cuestión ontolóxica das clases sociais ten que ver tamén con unha incomprensión de que é o capitalismo, que é unha cuestión, unha incomprensión que está bastante instalada no pensamento crítico actual. O capitalismo o capital é unha relación social, non pode verse como unha exterioridade. A relación social é unha contradictoria basada nun antagonismo e dinámica, que vai se transformando históricamente. É unha relación social abstracta, aínda que este é un problema, por iso é tan difícil superar o capitalismo, porque se fora concreta, como era no feudalismo ou era no esclavismo, que todo o mundo sabía quen era o amo e solamente había que terminar con él, para acabar con eso, sería moito máis sincero, pero o capitalismo é unha cousa bastante máis difícil de superar, porque é unha relación abstracta, unha relación social abstracta. E isto fai enormemente complicado, porque, como veremos tamén, hasta o Comité Central do Partido Bolchevique convirteuse no suxeito do capital en Rusia. É dicir, é unha cousa que é bastante complicada de superar. Bastante complicada porque son categorías abstractas e son categorías invariantes, de acordo? E normalmente todos os plantexamentos críticos tenden a sustituir esta visión por chivos expiatorios. Como é difícil combatir unha relación social abstracta, pois o que facemos normalmente é sustituir iso por chivos expiatorios. Sempre buscamos un chivo expiatorio. Pode ser os corruptos, pode ser os capital financiero, pode ser os especuladores, pode ser os grandes magnates da industria, os banqueiros, e tamén a dereita ten os seus chivos expiatorios, construye chivos expiatorios, como son os inmigrantes, ou son os judeus, pois este tipo de elementos, os funcionarios, tamén ser un chivo expiatorio, de acordo? Esas son as dinámicas de confrontación que suelen darse nunha sociedade cando non somos, o sea, cando hai a dificultade esta de combatir unha relación social abstracta, de acordo? O sea, que non vas terminar con ela, por exemplo, no caso ruso, que pensaban, claro, que a concepción do capitalismo que teñen os bolcheviques é unha concepción moi socialdemócrata, moi influída polos pais da socialdemocracia alemana
E claro, parecía que con cambiar as relacións de propiedade, pois iso xa nos levaba ao socialismo, non? Xa tiñamos instalada a ditadura do proletariado e sería unha cuestión de gradual, non? Realmente fixeron todo o contrario, non? O sea, foi ao revés o proceso, non? Porque non se eliminaron as categorías abstractas, non? Non se eliminou esa relación social abstracta, porque cambias a relación de propiedade, non cambias esa relación social abstracta. E xa veremos algúns exemplos, como Trotsky e Lenin, pois, cando había unha folga, non? Pois dicían que había que fusilar os que facían unha folga, non? Cando a mellor os burócratas do partido pois vivían fenomenal e os traballadores tiñan 200 gramos de carne ao mes, non? De acordo? E é unha relación automática, non é un automatismo social, non está... Isto tamén ten que ver coa cuestión do colapso actualmente, non? É dicir, isto non se vai parar, non é como o Imperio Romano, de acordo? Que non é unha relación automática. O Imperio Romano colapsa, cae, e se transforman as relacións sociais de produción, pero isto non vai ser así, o colapso non vai a ser. O capitalismo é un sistema automático, onde os suxeitos personificados falan por esa lógica automática, de acordo? Con distintos protagonistas, non? Cada un cumple un papel, non? Como Hobbes decía, non? No Parlamento cada un cumple un papel dentro dun circo, non? Pero é parte dunha lógica automática. Non se vai acabar o capitalismo porque se acaba o petróleo, nin porque se acabe a enerxía, nin porque haxe un colapso ecolóxico, nada disso. Ni siquiera porque se agota o valor, como planteou no libro, porque se agota a produción de valor. É